O que facían os signos de texto durante siglos sobre o río Miño era o que xa escribira o licenciado Molina no ano 1550. No ano 1550, o chamado licenciado Molina, que era un coengo de Mondoñedo, pero que tiña outros cargos tamén, escribeu un libro moi célebre, Descripción del Reino de Galicia. No capítulo dedicado ao río Miño decía: la fuente do nace se llama Miñán. Eso, 1550, veose arrastrando en toda a cartografía histórica de Galicia, en toda. Nas que o río Miño sempre aparecía representado nunha zona lagunar, unhas veces sin nome, sin toponimia, e outras veces coa toponimia de Fomiñá. Así aparece incluso na cartografía de Galicia elaborada por Domingo Fontán en 1835. Por lo tanto, desde 1550 hasta o mediados do século XIX non había outro dogma máis que ese. Toda esta vinculación de Fomiñá o nacemento do Miño mantense durante toda a primeira metade do século XX. Pero chegamos ao ano 1900, chegamos ao ano 1956, xa pasada a mitade do século XX. O mesmo Otero Pedrallo, que seguía escribindo, publicou unha obra, Geografía de España en castelán, publicada en Madrid, en donde escribe o seguinte sobre o río Miño. El sistema del Miño lucense recibe de las sierras nordorientales de las que el Miño es hijo magníficos tributarios. Los torrentes de la Sierra de Meira, llamados Longo y Meira, unidos a la corriente de la hermosa Fonte Miñá, cerca de la villa de Meira, forman el gran río Gallego. Por lo tanto, aquí dice o mismo, pero cambia o discurso. Aquí menciona os mismos factores, os mismos regatos, pero aquí xa non dice que nace en Fomiñá e que a Fomiñá chegue aos outros regos, sino que dice que nace nos regos que descenden da Serra de Meira, sen dominio desde ali, e que chegan a Fomiñá, donde aumentan a súa copa. É a primeira vez que se escribe deste sentido. Non fala do Pedregal de Iribia, fala dos regos que descenden das vertentes da Serra de Meira. Como o río Barja tiña tanta relación, pero Pedrallo, incluso pero Pérez xubilou, se tuve unha relación íntima. De feito, río Barja foi o seu herdeiro neste para Sarmiento e foi un dos primeiros que recibiu o premio Trasalba, e o que se concede aos que teñen relación con Otero Pedrallo. É de supoñer, non sei exactamente, claro, que non é saber que o río Barça supera isto, por lo tanto, recollera este testimonio, pero foi máis alaz, porque o río Barja sabía que o río Miño non nacía en Fomiñá, pero fixou expresamente o nacemento do río non en xeral nos regatos da Serra de Meira, sino concretamente no Pedregal de Irimia. Foi o primeiro en escribilo e en defender. Donde fixo isto río Barja? A primeira vez que aparece publicado isto foi no ano 1980, un libro colectivo nun capítulo titulado Biografía del Miño, e que está incluído nun libro titulado Conferencias sobre o río Miño, é unha recopilación de conferencias que publicou Caixa Ourense en 1980. Foi río Barja o único que estableceu, sin ningún xénero de dúbidas, que o nacemento do Miño, a parte máis alta da cabeceira do Miño, está no Pedregal de Irimia. E que aí no Pedregal de Irimia é onde xorde un manancial, isto está escrito no libro de Díaz Galegos, que escribimos conjuntamente, pero ele escribiu todo relacionado co río Miño, claro, onde está xorde un manancial que ten caudal constante e que é, e del, a verdadeira fonte do Miño. Despois do Pedregal de Irimia, o río engrósase con outros regos, o Porto da Pena e o Xirómano, vai organizando o cauce, pasa por Meira e chega a Fomiñá, pero xa como río Miño, chega a Fomiñá, e despois de Fomiñá recibe o efluente da lagoa que lle completa o toda. Entón, o que temos que diferenciar é que é o de Pedregal de Irimia e que é a lagoa de Fomiñá. Cousas distintas. Foi río Mega, un bloque de cuarcitas
Un conxunto de bloques de cuarcicas. As cuarcicas son as rochas moi duras, porque son areniscas metamorfizados, moi duros. Están dispostos en forma de cono, ou de funil, de embudo, encaixados nunha valgada na Serra de Meia. E como se formou ese conxunto de bloques en donde hai moitas lendas e todo eso? Como se formou eso? Pois isto é moi fácil de explicar, porque se formou non é máis que a resposta ou o resultado dun mecanismo propio do que se chama modelado periglacial, e que por certo é especialista en isto. Modelado periglacial. E que é modelado periglacial? Moi sencillo. Nas épocas frías do Cuaternario, das glaciacións, do Cuaternario, os sitios, os lugares que estaban localizados a moita latitude, é dicir, moi cerca dos polos, ou a moita altitude, é dicir, montañas moi altas, tiñan temperaturas moi baixas. Tan baixas que eran todo o ano baixo cero. De tal maneira que, nestas condicións climáticas, o único axente de modelado era o xeo. Non había máis que xeo, non había auga azul, auga líquida. O resultado deste modelado neses lugares é o que se chama modelado glaciar. Por exemplo, os vales glaciares, os circos glaciares, etc. Bien, este é o caso do Mica. Si en vez de estar a tanta latitude, tan cerca dos polos, baixamos en latitude, máis cara a zona temperada, e se non temos montañas moi altas, por exemplo, nos Alpes, se temos montañas máis baixas, entón as temperaturas das épocas frías do Cuaternario non eran todo o ano baixo cero. Donde nesas condicións climáticas, durante o inverno as temperaturas eran baixo cero, pero durante o verán as temperaturas eran sobre cero. Non moito, pero bueno. De tal maneira que, durante os meses máis quentes, a auga cae en forma líquida e métese nas fendas das rochas, nas fisuras das rochas. Cando chega o inverno, esa auga líquida que está rellenando as fendas das rochas conxélase. E ao conxelarse aumenta de volume, igual que cando aumentemos para facer cubitos de xeo no neve. O aumento de volume. O aumento de volume fai estalar, rompe rocha. Así se forman os bloques porfíticos do Pedregal de Iria. É unha acumulación periglacial. Un mecanismo de rotura mecánica das rochas polo proceso de xeo que se chama xelifracción. Rotura ou xeo. Xelifracción, xerivación ou crioclasto, de calquera das maneiras. Así é como se formou o Pedregal de Iria. E este proceso tuvo lugar a finais da última glaciación do período Bur e principios do período posglacial, é dicir, entre 10.000 e 20.000 anos, cando se formou esa acumulación. Ademais, a aparición do manancial que está debaixo deses bloques, neste caso concreto, dese favorecido pola existencia dunha falla que descorre longitudinalmente ao longo do Pedregal. Unha falla. Todo o territorio galego está surcado por fallas, por roturas de rochas. Por esas fallas, polo contacto entre un bloque e outro, xurden, ás veces, mananciais de auga. Ás veces eses mananciais son de augas termais. Outras veces eses mananciais son de augas mineiro-medicinais. Por iso en Galicia hai tantas termales e tantas augas mineiro-medicinais. E outras veces sale auga normal, como por exemplo neste caso. Todo o relevo de Galicia está moi compartimentado en bloques. Hai uns bloques levantados e outros fundidos. Por iso, os ríos de Galicia non son navegables, mas que camos pequenos, e por iso tienes que saltar de un lado para outro. Porque os ríos de Galicia teñen moito desnivel. Non son navegables en todo o seu percorrido, ni sequera en tramos largos, só en tramos cortos, que você teñen que pasar de un lado para outro. Bueno, pues esta falla é o que favorece ese manancial brote debaixo da acumulación de artes. E que é a lagoa de Fomiña? É outra cosa distinta. Sin quitarlle méritos, vamos pelear aquí cos outros peleas. Vai máis sobre os posibles, sin quitar nada. Sí. No. A lagoa de Fomiña é unha subxencia kárstica. Kárstica é un nome que ven da rexión eslovena do interlife con Italia, se chama karst. Estos italianos se chaman Paso.
Kárstico é dicir simplemente un modelado sobre calizas, sobre ropas calcáreas. Cando unha corrente de auga se atopa cunha masa de calizas, esa corrente de auga deixa de circular a nivel superficial e tólase en da masa de calizas e disólvea polo seu interior, completamente polo seu interior, e só volve a salir cando se acaba a masa de calizas. Por iso, os relevos elaborados con masas calcáreas son os máis espectaculares do mundo. Os relevos con masas calcáreas, relevos kársticos, son relevos cañóns, son os que orixinaron as covas nas estalactitas, estalamitas, son os que orixinaron os tortales con as caldentequeras, son os que orixinaron a cidade encantada de Cuenta, son os relevos. En Galicia hai moi poucas calizas, pero hai algunha en forma de bandas ou de vetas. Hai unha banda de calizas en Diacastela, por iso ali está a Cova de Eirós. Hai outra banda de calizas en Mondoñedo, por iso ali está as Covas do Río Fintos. E hai dúas bandas de calizas exactamente nas distribucións da Serra de Meira. Nesas bandas de calizas, o río Miño, que xa existe desde máis arriba do Felegal Iriña, cólase e circula subterráneamente por dentro, por debaixo da masa de calcares, e cando se acaba a masa de calizas, aflora ao exterior unha fonte vauclusiana, unha surxencia kárstica. Iso é o que é a lagoa de Fumiña, unha surxencia kárstica. Nada máis.